A Deputación de Ourense abrirá unha liña de colaboración solidaria coa Fundación Diego González Rivas, entidade recén constituída que leva o nome do cirurxán coruñés que dende hai máis dunha década opera en África persoas en recursos e con enfermidades torácicas. O presidente do goberno provincial, Manuel Baltar, avanzou o apoio a este proxecto nado en Galicia tras a reunión que mantivo no Pazo Provincial coa responsable de Relacións Sociais e Xestión Operativa da Fundación, Carla Salgado. Manuel Baltar coñeceu os detalles desta nova entidade, que ten como obxectivo inmediato a adquisición dunha unidade móvil de cirurgía que supla os problemas que xorden a miúdo nos centros hospitalarios dos países máis pobres do continente africano, dotados con escasos recursos. O presidente do goberno provincial trasladou a Carla Salgado o compromiso da deputación para cooperar coa fundación, pois as administracións públicas teñen que ser un exemplo a hora de promover a solidariedade entre a ciudadanía. Nesta liña destacou o apoio da institución e organización como Cruz Vermella ou o Banco de Alimentos, ademais do dispositivo técnico e logístico posto en marcha pola Deputación para dar soporte á xuda humanitaria recollida na provincia con destino a poboación de Ucraína despois da invasión do exército ruso.